Nova xornada de folga na fábrica de Ence de Pontevedra, unha convocatoria que volveu paralizar a actividade na factoría, segundo apuntan dende Comisións Obreiras. O paro tivo un seguimento do 100%. Que tal, saúdos? A convocatoria de hoxe tivo un dobre escenario. Ademais das instalacións de Lourizán, unha parte do persoal desprazouse ata Santiago e manifestouse diante da sede da Xunta. Vémolo de contado despois dos titulares. Dous detidos esta fin de semana en Ribeira tras unha liorta na zona da Movida. Un veciño da rúa Manzanares, molesto polos ruidos dos locais hostaleiros da zona, atacou a varios mozos cun spray de gas pementa e ameazounos cun coitelo de grandes dimensións. O Concello da Pobra está a cometer a limpeza do cauce do río Lérez no seu treito urbano para evitar desbordamentos durante a época de chuvias. Os operarios municipais procederon á retirada de sedimentos e restos de vexetación acumulados en varios treitos. O peche da PO 308 polas obras de humanización entre a Rotonda da Barca e o Casal de Ferreirós en Poio non está a afectar o tráfico en Pontevedra. O concelleiro de Mobilidade da cidade, César Mosquera, atribúe esta situación ao peche das rúas Raíña Victoria e Alfonso XIII, xa que deixaron de achegar vehículos á Ponte da Barca. A CIGA denuncia que a empresa que presta o servizo na Escola Infantil de Vilagarcía, Bonecos SL, non pagou aínda as nóminas de novembro ao persoal. Indican que só se abou parte dese soldo por motivos alleos ao persoal que presta o servizo con total normalidade. Boiro, corazón do Nadal. Esa é a campaña que a Asociación Boirense de Empresas porá en marcha dende este mesmo mércores para animar as vendas. Repartiránse máis de 3.000 euros en premios e haberá tamén 500 agasallos directos para as primeiras compras. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Nova xornada de folga na fábrica de Ence en Lourizán, no Concello de Pontevedra, unha convocatoria que volveu paralizar a actividade na factoría, segundo apuntan dende o sindicato Comisións Obreiras. Dende o comité de empresa apuntan que este seguimento do 100% do paro demostra o rexeitamento do cadro de persoal o ERE que a dirección da pasteira pretende impoñer. A convocatoria de hoxe tivo un dobre escenario. Ademais das instalacións de Lourizán, unha parte do persoal desprazouse ata Santiago e manifestouse diante da sede da Xunta en San Caetano. O comité exixe á Administración Autonómica que faga valer os compromisos asumidos en materia de emprego, investimento e continuidade industrial e que obrigue a Ence a respectar o prometido durante o conflito pola súa permanencia. A representación do persoal da fábrica tamén reclamou manter unha reunión co presidente Alfonso Rueda que non foi atendida. Ao longo das próximas xornadas, o comité de empresa decidirá a convocatoria de novas accións de protesta ante a mala fe que asegura está a manter a dirección na negociación do despedimento colectivo. O período de negociación remata o próximo día 20 de decembro e hai reunións axendadas para os días 11, 17 e 18. Dous detidos esta fin de semana en Ribeira tras unha liorta na zona da Movida. Os feitos aconteceron durante a madrugada do domingo cando un veciño da rúa Manzanares, molesto polos ruidos dos locais hostaleiros da zona, atacou a varios mozos cun spray de gas pementa e ameazounos cun coitelo de grandes dimensións. Os agredidos responderon con violencia, mesmo tirándolle unha botella de cristal que lle causou feridas no rostro, polo que tivo que ser trasladado ao centro de saúde. Alí, onde tamén foron atendidos varios mozos con síntomas de irritación, produciuse un novo altercado. Un deles acabou por propinarlle unha puñada a un policía que custodiaba o xa detido, polo que correu a mesma sorte e foi arrestado por un delito de atentado a un axente da autoridade. Tras prestar declaración, ambos foron postos en liberdade, pero continúan investigados á espera da celebración do xuízo.
Veciños de Poio denuncian presuntas conducións temerarias por parte de grupos de condutores nas zonas da Caeira e de Andurique. A denuncia xa foi trasladada á Policía Local do Concello de Poio, que abriu unha investigación para aclarar esta situación que se estaría a producir dende o mes de novembro. Os veciños achegaron mesmo vídeos para apoiar as súas denuncias. Unha delas rexistrouse esta mesma mañá por un episodio producido na madrugada deste martes. Segundo o denunciante, ao redor da 1:30 da madrugada, escoitou dende a súa casa sons de derrape e unha colisión na glorieta na que conflúen a avenida Antelo Mariño, a rúa Mato Calderón e a estrada de Campañó. O asomarse á ventá viu que había dous vehículos á mesma altura, cos condutores fora dos turismos que, asegura, recolleron da estrada restos dos coches despois dunha posible colisión. O me explica, ademais, que é recorrente que circulen vehículos con prácticas temerarias ao volante, algo que fai que os veciños se sintan desamparados. Esta denuncia súmase a realizada por outra veciña a principios do mes de novembro, desta volta centrada na rúa Andurique. A muller indicou que un grupo de mozos se reunía para competir facendo derrapes, trompos e moito ruido. Tamén apoiou a súa denuncia con máis vídeos. A Policía Local de Poio solicita a colaboración cidadá para intentar localizar os autores destes feitos. E campaña especial de tráfico en Sanxenxo con controis de alcohol e droga. A Policía Local do municipio súmase a iniciativa da DXT nestes días previos ao Nadal, nos que se celebran gran cantidade de reunións de familiares e amigos. Esta campaña concéntrase entre os días 16 e 22 de decembro, pero en Sanxenxo a Policía vai ampliar a todas as festas do Nadal co obxectivo de baixar a sinistralidade viaria. Dende o Concello apuntan que campañas como esta seguen sendo importantes, xa que o consumo deste tipo de sustancias é ano tras ano un dos 3 factores principais de risco nos sinistros de tráfico, tanto nos mortais como nos sinistros con vítimas. O alcohol e as drogas estiveron presentes no 13% dos sinistros de tráfico con vítimas en 2023 e como factor concorrente no 26% daqueles que rexistraron vítimas mortais, con case 250 casos asociados. O Concello da Pobra está a cometer a limpeza do cauce do río Lérez no seu treito urbano para evitar desbordamentos durante a época de chuvias. Os operarios municipais procederon á retirada de sedimentos e restos de vexetación acumulados en varios treitos. O Executivo da Pobra ten entre as súas prioridades a limpeza e mantemento dos leitos fluviais para evitar crecidas e desbordamentos como os do pasado inverno. Nos últimos días, o Concello acometeu a retirada de sedimentos no río Lérez, á altura da aldea da Raña. Os traballos consistiron na eliminación de area, terra e vexetación acumulada nunha das marxes do río, que dificultaban o fluxo natural da auga. Había unha parte do río, en concreto ali no lugar de Río Lérez, non? Conocida, a zona esta que é conocida popularmente como aldea da Raña, pois empezou, se acumulou ali terra e sedimentos durante un período bastante longo que se levan sin retirar. A verdade é que, os veciños de ali xa pedían a retirada desde fai tempo deso, pedimos os permisos pertinentes a Aguas de Galicia e, procedemos a retirada precisamente a semana pasada. Eu penso que esa zona ahora quedou bastante ben. Aproveitamos tamén para limpar o que é o lavadoiro, que tamén estaban bastante descoidado. Agora quedou tamén esa zona limpa. Tras esta intervención, o Concello ten intención de actuar en máis treitos deste e doutros ríos que atravesan o termo municipal. Con este fin, xa solicitou a autorización de Augas de Galicia para traballar na zona da desembocadura do río Lérez, que precisaría dunha actuación máis ampla. Esta é unha actuación pequeniña, pero se vai a enmarcar dentro de outras actuacións que queremos acometer. En concreto, neste mismo río, no Lérez, pois queremos agora pedir tamén uns permisos a Aguas de Galicia para intervir no que é no cauce inferior, na zona da desembocadura, porque aí sí se plantexan problemas bastante graves. Está moi abandonada esa zona desde fai tempo, entonces queremos sacar todo o que son cañas que naceron durante moito tempo, terra tamén que se estuvo acumulando en zonas moi amplias, para que o río poda desembocar
de forma sin ter os problemas que ten agora e os atrancos que ten agora. Esta situación coincide ademais coa instalación por parte da Xunta dun total de 11 paneis informativos na área de risco potencial de inundación do río Morto da Pobra. O obxectivo desta campaña divulgativa é sensibilizar a poboación sobre os perigos asociados a estas zonas e a necesidade de adoptar medidas preventivas. Os paneis recollen ademais unha serie de recomendacións e pautas de actuación para a cidadanía ante un posible desbordamento. Ademais de na Pobra, esta campaña impulsada pola Consellería de Medio Ambiente está a desenvolverse nun total de 18 concellos galegos que presentan áreas de alto risco de inundación como Carnota, Sanxenxo ou Vilagarcía. Pois o PSOE de Pontevedra urxe a Xunta e o Concello a acelerar os traballos para acabar cos asolagamentos da rúa Fernando Olmedo. O líder socialista recorda que no pasado mandato xa propuxera a creación dunhas lagoas artificiais no parque de Valdecorvos para conter o incremento de caudal do regato do mesmo nome. Agora a Xunta estuda cal é a mellor opción. A través de Augas de Galicia axudicou o deseño das actuacións a levar a cabo. Necesidade de acelerar o máis axiña posible a execución destas obras. Lévase moitísimo tempo perdido discutindo sobre esta proposta que o Partido Socialista deixou en riba da mesa hai xa prácticamente 3 anos, vai facer en marzo do ano que ven 3 anos, simplemente por ser elaborada polo Partido Socialista. O Goberno municipal estivo un ano dándolle voltas a ese proxecto, negándose a executar ese proxecto, dicindo que non era solución a caída. Rafa Domínguez, simplemente porque o proxecto xurdía dunha Concellería Socialista, estivo durante un ano intentando boicotear coa Xunta de Galicia. Un ano e pico despois, a Xunta de Galicia recoñecese públicamente que a solución proposta polo Partido Socialista das balsas de inundación natural era a solución máis acertada, a máis económica e a máis sostible. O peche da PO 308 polas obras de humanización entre a Rotonda da Barca e o Casal de Ferreiros en Poio non está a afectar o tráfico en Pontevedra. O concelleiro de Mobilidade, César Mosquera, atribúe esta situación ao peche das rúas Raíña Victoria e Alfonso XIII, xa que deixaron de achegar vehículos á Ponte da Barca. Hai un mes que os traballos de humanización na PO 308 entre a Rotonda da Barca e o Casal de Ferreiros no Concello de Poio obrigaron a cortar o carril de entrada, pero dende o Goberno local pontevedrés sinalan que esta importante limitación ao tráfico non está a provocar ningún colapso circulatorio. Que se as rúas están con menos tráfico habitual, pois soporta mellor as incidencias, claro. Se hai algunha perturbación, soporta. Cando si xa vai ao límite, non? Vai moi ao límite, pois calquer perturbación pois pode montar un lío bastante. Mosquera atribúe esta situación ao peche ao tráfico de Raíña Victoria e Alfonso XIII, que xa non achegan vehículos á Ponte da Barca. Actualmente a saída cara a Poio soporta ao redor de 7.500 coches ao día. Está funcionando ben porque na salida da Ponte da Barca neste momento está indo a mitad do tráfico, que ainda así é excesivo, pude ir menos, pero vaya, do que había cando era os problemas con as obras de Aguaes. En aquel momento, como sabedes, estaba aberta Raíña Vitoria, estaba aberta Alfonso XIII, e na entrada da Ponte da Barca, na entrada desde Pontevedra, na saída cara a Poio, pois andaba do orden de 14-15 mil vehículos diarios. Así as cousas, o edil de Mobilidade recoñeceu que o tráfico na Alameda e a rúa Echegaray segue a ser excesivo, polo que o Goberno traballa na procura de solucións. Pois en Pontevedra seguimos, 6 empresas optan a executar o proxecto de reurbanización de Rosalía de Castro e a conexión coa avenida de Marín. Dende o Concello consideran que esta elevada concorrencia avala un proxecto que consideran de gran envergadura para a cidade, que conta cun orzamento de licitación de 3.700.000 euros. A intervención vai dirixida a transformar o acceso este á cidade integrando a fachada marítima. Así, construirase unha nova vía de conexión
conexión sobre a coñecida como Parcela dos Circos. Tamén se mellorará a accesibilidade en Rosalía de Castro, reducindo a calzada a un único carril e ampliando as beirarrúas. Cabe lembrar que a actuación nace da necesidade de coordinar dúas actuacións que, aínda que distintas, son dependentes. A orixe sitúase na colaboración entre o Concello e a Deputación de Pontevedra, formalizada nun convenio para a execución da nova vía, a cesión da titularidade do treito urbano da PO 546, coñecida como Estrada Bella de Marín por parte da Xunta, e a autorización de costas para executar a nova vía en Terreos de Mollabao. A unificación nun só contrato xustifícase porque a reconfiguración de Rosalía de Castro, que pasará a ter un único carril de saída, obriga a desviar previamente o tráfico de entrada á cidade cara á Avenida de Marín a través do novo enlace. O sea, nun horizonte normal, eso estaría en obras, pois, en abril, máis ou menos. Pode estar antes? Sí, pero, en fin, a miña experiencia dame que non soe pasar. O sea, bótalle 3-4 meses o trámite, que xa sacalo a licitación levou bastante máis tempo. O sea, realmente estamos moi avanzados, moi avanzados. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, coñecemos os detalles desa campaña que van poñer en marcha mañá mesmo en Boiro, esa campaña do comercio local que impulsa a Asociación Boirense de Empresas e que pon en xogo importantes premios. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Volven os problemas á Escola Infantil de Vilagarcía. A CIGA denuncia que a empresa que presta o servizo, Bonecos Vilagarcía SL, non pagou aínda as nóminas de novembro ao persoal. Indican que só se abou parte dese soldo por motivos alleos ao persoal que presta o servizo con total normalidade. Na Escola Infantil traballan unhas 20 persoas entre educadoras, auxiliares de servizos complementarios. Xa viviran no pasado mes de setembro unha situación semellante. Ademais de denunciar esta situación, dende a Central Nacionalista fan un chamamento á responsabilidade política do alcalde da cidade por deixadez e pasotismo nun tema tan importante como é a xestión da escola infantil municipal. Lamentan que o goberno local non está a dar unha solución a este problema, dilatando no tempo a remunicipalización inmediata deste servizo ou, cando menos din, sacando a licitación canto antes. Máis asuntos, a Xunta dota de novo equipamento o Hospital do Barbanza. Neste caso trátase dunha sala de raios digital robotizada con suspensión de teito, ademais dun sistema digital de radioloxía portátil. O investimento total ascende a uns 360.000 euros. Este novo material súmase á incorporación de novo equipamento de última xeración para o servizo de radioloxía realizada pola Consellería de Sanidade, destinado a diversos hospitais galegos por un importe de 1,1 millóns de euros, no que se incluirán tamén o novo Montecelo e o Hospital Comarcal de Cee. A Xunta e o Concello de Poio impulsan unha nova intervención arqueolóxica na illa de Tambo. Os traballos que se están a realizar inclúen prospeccións e sondaxes en distintos puntos co fin de ampliar a información sobre a súa evolución ao longo dos séculos. Entre as actuacións xa realizadas destaca unha sondaxe no interior do antigo Lazareto. Esta intervención arqueolóxica permitirá documentar as técnicas de construción do edificio, así como entender a disposición do espazo e os diferentes procesos de abandono que levaron ao estado actual do edificio. Ademais, os arqueólogos realizarán tamén sondaxes na capela e na praia. En función dos resultados, definiránse novas áreas de intervención. Tamén está prevista a execución de labores de topografía e fotogrametría 3D dos restos e estruturas conservadas, a instalación dun cartel interpretativo sobre o patrimonio da illa e a elaboración dun proxecto arqueolóxico completo que incluirá un informe preliminar e unha memoria técnica final. O programa complétase con accións de divulgación para dar a coñecer á cidadanía os avances e resultados destes traballos. Estas actuacións enmárcanse nun convenio de colaboración coa Xunta que financia o 100% estes traballos, cun orzamento total que ascende a preto de 30.000 euros.
Ribeira e a Pobra acolleron esta pasada fin de semana a cuarta edición da Ruta Colirio, unha iniciativa que busca poñer en valor esta especie pesqueira e incentivar o seu consumo a través da hostalería local. Repartíronse ao redor de 2.500 tapas elaboradas co lirio como base, aínda que combinadas con máis variados ingredientes, formulando propostas innovadoras que fixeron as delicias dos clientes dos preto de 30 establecementos que participaron na iniciativa. Esta ruta de tapas está organizada pola cooperativa de Armadores de Ribeira, OPP 83, e cofinanciada pola Xunta. Conta coa colaboración das asociacións de hostaleiros de Ribeira e a Pobra. Este mesmo mércores arrancará en Boiro a campaña de Nadal da AVE que repartirá máis de 3.000 euros en premios. Haberá tamén 500 agasallos directos para as primeiras compras, así como actividades complementarias. Baixo o lema Boiro, corazón do Nadal, a Asociación Boirense de Empresas porá en marcha unha das campañas máis ambiciosas da súa historia. Seguirá a mesma dinámica que en anteriores edicións. Os clientes poderán trocar os seus tickets de compra por rifas coas que entrarán no sorteo de 3.000 euros en vales de compra. Vamos a sortear 3.000 euros, vale, en vales de compra, todas as compras que se realicen nesas datas, do 10 de decembro ao 3 de xaneiro, canjearíamolas por rifas e o 3 de xaneiro no Polideportivo da Cachada vai haber o sorteo de 3.000 euros presenciales con música e moitísimas actividades. Ademais vamos a poñer varios días un puesto onde a xente pode canxear os tickets, as facturas e os tickets de compra polas rifas para que podan asistir ese día e lles poda tocar, o sea que cantas máis compras faga a xente, máis posibilidades ten de que lle toquen os 3.000 euros. Un ano máis, a campaña será de balde para os establecementos asociados, que recibirán tamén como agasallo unha axenda e un calendario coa ilustración do artista boirense Andrés Camilo Noal. A verdade que Andrés pois o fixo estupendamente e dentro desa liberdade pois escolleu un pulpo así un pouco sinistro, un pouco quizáis de tipo tatuaxe, que está moi de moda e a el gustoulle, me encantoume e penso que é unha imaxe para todo o ano, non só de Nadal. Como complemento á campaña comercial, a AVE promoverá diversas actividades culturais, lúdicas e familiares, como o Parque de Nadal que se instalará no Pabillón da Cachada o 22 e 23 de decembro e o 2 e 3 de xaneiro. As actividades desenvolvidas pola AVE complementaránse coa extensa programación cultural do Concello en colaboración co tecido asociativo da vila. Obras de teatro para neno ou algún, temos maxia, temos un concerto especial o día 30 antes de fin de ano para o público máis adulto. O que intentamos é que, que haxa un poquinho de todo. Nos intentaremos que a actividade que programamos sea na rúa, porque nos gusta que a actividade estea accesible para todo o mundo, pero se o tempo non nos permitira ter esa actividade de maxia ou de teatro na rúa, cambiarase para o local multiusos da Plaza do Concello, vale? Bueno, cada vez está máis de moda decorar os nosos fogares, xardíns ou establecementos con adornos de Nadal do máis variado. O que hai uns anos facían son uns poucos e agora case que é unha obriga para vivir ao grande estas festas. Nos hoxe estivemos en Meaño nun negocio que quixo facer do Nadal un dos seus grandes reclamos. Ademais de varios decorados, do máis vistoso, pon en marcha este establecemento varios sorteos pensados para a rapazada. A moda de decorar casas, xardíns ou negocios polo Nadal cada vez gusta máis. Neste establecemento de Dena, no Concello de Meaño, levan a maxia do Nadal a outro nivel. Aproveitando estas festas, no interior do local crearon varias estacións do Nadal onde clientes e curiosos se achegan para non perder detalle. Este é o terceiro ano que fan e din estar encantados. De unha forma tan vistosa é o terceiro ano. Empezamos xa hai 2 anos dándolle importancia o que estas fechas navideñas nun negocio como a noso, mellor non é o máis tradicional, pero si decidimos darlle unha evolución, un impulso para poder realmente modernizarse e adaptarse un poquinho aos tempos. Todo isto pensando en especial na rapazada que adoita vir por aquí acompañando os familiares. Lle genera un sitio agradable que non só é xogueterías, que non só é tal, sino que vir un sitio destes, pois é un poquinho que nos tratamos de facer, adaptarlle, facer que para os nenos sea interesante e porque teñan algo que lles chama a atención e aos pais que signifique que os acompañen tamén. Para eles tamén puxeron aquí este buzón que lles permite participar en
tamén sorteos de distintas ferramentas de bricolaxe de xoguete. A parte do regalo facemos que participen nun sorteo. Un sorteo no que eles depositan, tanto para Papá Noel como para os Reyes Magos, en cada secuencia de tempo, depositan neste buzón o seu regalo, donde ademais eligen o que lle iban a pedir. Fai como se fora de carta aos Reyes Magos. E despois participa no sorteo pois de xoguetes totalmente didácticos, interactivos. Ademais, a decoración inclúe, entre outros elementos, dous a destacar, estes teleféricos e tamén unha aldea de Nadal única. O noso carpinteiro, ser máis forte do Grove, son dúas máquinas de traballar, pois tiñan unha mesa de Nadal, teñen o que é un pueblo de Nadal precioso que nos cederon para que podéramos expoñer aquí, entonces quedaba pois un espacio moi bonito. E a vista de toda a expectación que está a espertar toda esta decoración, avanzan que a idea é seguir engadindo novos elementos ano tras ano. Máis cousas, preto dun 100 de nenos participarán no Festival de Nadal da Asociación Cultural Taume que se celebrará o vindeiro día 14 no Auditorio de Ribeira. Xunto cos alumnos da agrupación subirán á escena dous grupos convidados, a Carnaval de Teo e a Asociación Cultural Nos de Sobradelo. Música, canto e baile tradicional encherán o Auditorio de Ribeira o domingo 14 de decembro a partir das 7 da tarde. A Agrupación Cultural Taume celebrará o seu tradicional Festival de Nadal, no que os protagonistas serán os máis pequenos. Nos últimos anos o dedicamos máis á sección, digamos, infantil, non? Que son o futuro do folclore, da nosa asociación e da cultura en xeral galega. Entonces, bueno, pues este ano vamos a participar Taume, vamos a ter dous convidados, normalmente viñan un, pero este ano vamos a ter dous convidados que van a ser a Asociación A Carrabousa de Teo e máis a Asociación Cultural Nos de Sobradelo. Dende o Concello animaron a veciñanza a acudir ao espectáculo no que tomarán parte preto dun 100 de pequenos artistas. Para mí é unha suerte como Concellera de Cultura poder contar con asociacións como Taume, das que vimos tamén ao longo das semanas pasadas presentando as distintas actividades, porque para nós forma parte de un dinamismo que existe no Concello, que aporta cultura, aporta, en este caso, costumbres e, ademais, nos leva ao tradicional, non? Que a veces sempre non nos aposta tanto polo tradicional e aquí tamén, en este caso, apostamos pola cultura tradicional. A duración do festival será de aproximadamente hora e 20. A entrada será de balde ata completar aforo. Ribeira acollía esta fin de semana a andaina solidaria da Cruz Vermella, a iniciativa na que colaborou o Club de Montaña Sachacamiños, reuniu preto dun 100 de persoas. A andaina permitirá recoller fondos para a entidade e destinalos á compra de xoguetes para aquelas familias do municipio en situación de vulnerabilidade. Preto dun 100 de persoas participaron este pasado domingo nunha nova edición da Andaina dos Xoguetes organizada pola Cruz Vermella de Ribeira en colaboración con outros colectivos, como é o caso do Club de Montañas Sachacamiños. Aínda que o número de inscritos superaba ampliamente esa cifra, o mal tempo existente desanimou a moitos deles. Aínda así a andaina resultou todo un éxito. A maioría dos participantes optaron por a distancia longa de 12 kilómetros, aínda que había outro percorrido máis curto, de 6. A andaina tivo como punto de saída e de chegada o propio local da Cruz Vermella, no Malecón. Dende alí discorreu neutralizada por varias rúas de Ribeira, para a partir do inicio da senda do río Pedrín, ser libre, percorrendo lugares emblemáticos do concello, como é o caso da Pedra da Rá, o Castro da Cidade ou o Parque de San Roque. Pero ademais de deporte, o fin da andaina non era outro que recadar a maior cantidade de fondos posibles a través das inscripcións, cun custe de 10 euros. Foron finalmente uns 1.500 euros que a entidade destinará á compra de xoguetes para aquelas familias do municipio en situación de vulnerabilidade. Na liña de chegada, logo de rematar a andaina, os participantes puideron desfrutar tamén, para repoñer forzas, de paella, froita, rosca e bebidas, doados por diferentes casas comerciais da localidade.
E rematamos o informativo de hoxe con música, en concreto co concerto que o grupo Cherry Sweet ofrecía esta pasada fin de semana no Auditorio de Rianxo, enmarcado na programación de Nadal. A actuación estaba prevista para a Praza Castelao, pero o mal tempo que houbo obrigou a trasladala ao Auditorio Municipal. Durante o concerto, a banda viguesa de swing interpretou diferentes temas musicais sobradamente coñecidos, coa clase e o estilo dos anos 50, na que, como non, tampouco faltou a música do Nadal.